Todos os partidos con representación no Concello puxéronse onte de acordo para presentar unha moción sobre a cidade do moble. Os representantes dos 4 partidos con presencia no Concello estradense alcanzaron onte un acordo para presentar unha moción que todos asumen sobre a cidade do moble e que será levada ao próximo pleno. Tras a reunión de traballo que se celebrou o luns no Consello Económico e Social, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego decidiron unificar a súa postura e as súas respectivas propostas de cara a presentar ante a Comisión Informativa de Industria, que preside Monse Maceiras e que se reuniu onte, unha moción consensuada. O debate cos portavoces da oposición non durou moito, dado que estes últimos acabaron aceptando que non se fale máis, por agora, do percorrido que segueu o proxecto da cidade do moble nos últimos anos. Mentres os representantes do bipartito tampouco querían que a moción consensuada sobre o polígono sectorial recollera as súas dudas sobre o futuro do proxecto. A moción si recolle o apoio corporativo ao polígono e unha petición á Xunta para que o desenrole canto antes. Por outra parte, o colectivo ecoloxista pola defensa do Liñares reitera que non descarta iniciar acciones xudiciais contra a Xunta se se mantén a pretensión de emplazar o polígono do moble en Lagartóns. As condicións medioambientais que impuxo a Xunta a este proxecto xa preveían calquer tipo de queixa ou iniciativa deste novo colectivo ecoloxista.